escasos 3 minutos que restan para a conclusión do partido para remontar eses 6 puntos que agora mesmo lle son desfavorables a esta Sieger. Deberán de ter unha especial atención os defensores de Kansas sobre ese home para que non anote un lanzamento de 3 puntos. Aí está Sieger, ven como presionan máis alá da liña que delimita os lanzamentos de 2 e de 3 puntos. Rebote defensivo para Pritchard, que pode sentenciar definitivamente o encontro, posto que restan 2 minutos e medio e deixan a tranquilidade que se toma Manning para iniciar o ataque do seu equipo. De novo esgotará a posesión de balón prácticamente hasta o límite Kansas. Manning, acción individual deste xogador, agora lanzou moi forzado, unha auténtica pedrada, por así decirlo, acción de Dave Manning. E atención á falta personal de Newton. Os dous adestradores buscando continua solución o xogo. Aí está o banquiño de Oklahoma. E Kansas que segue movendo o banco. Lanzamentos de tiros libres para Oklahoma. Para Ricky Grace, lleva 6 puntos y 7 asistencias en este partido. Anotó el primero lanzamiento. Ahí está Billy Tubbs, que sentó en el banquillo a Stacey King. Nuevo punto para Grace, presionando a desesperado Oklahoma. Manning cruza perfectamente otro lado de la pista. Ahí está Dave Manning, un 50 para el final del partido. Lanzamiento de nuevo, acaba de fallar Dave Manning, prácticamente o igual que en la acción anterior. Esta vez ni tocó aro. Atención, lanzamiento triple de Bailey que se va directamente fuera. Logo de petar na parte superior do taboleiro, é moi difícil o ten Oklahoma nesta final da Liga Universitaria. 7-7, 7-3, a falta de 1.39 para o final do partido. É menos mal que Dave Manning fallou esos dos lanzamentos anteriores. Cosa que, por outra parte, non deixa de extrañar que o home da súa categoría arrisque esos dos lanzamentos. Ademais, cando o seu equipo iba dominando na acción anterior de 6 puntos e aínda restaban bastantes segundos para que o seu equipo movese o balón. E aí ven os triángulos das diferentes universidades que ganaron a NCAA ao longo de anos. E ven North Carolina, campeona nos anos 74 e 83. E a ver que universidade destas pasa a engrosar eses triángulos, se Kansas ou Oklahoma, aínda que, polo que se está a ver, parece ser que Kansas vai a ser a que se leve o triunfo neste minuto e medio, logo de que se consuma este minuto e medio que resta para a conclusión. 77-73 para Kansas, e houve falta personal de Mullins. De novo King saltará a cancha. Durante un minuto o tivo no banco o seu adestrador Billy Tubbs. E fíxense xa nos xestos e nos rostros dos xogadores do banco de Oklahoma. Lanzamentos para Kansas, e un máis un. Fallou no mor, rebote para Stacey King. De novo vieron aí o aficionado que lle falábamos antes, un veciño do adestrador Larry Brown, un rapaciño impedido físicamente. E a ver que indican os colexados na estación. Dous homens de Kansas polo chan. Non digo moi atinado Blylock na acción ofensiva, apurou moito o ataque
e provocou que Dave Seeger cometese a súa segunda falta persoal